Proposición número 46.775 do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda sobre a demanda polo Goberno Galego ao Goberno Central da derrogación da disposición adicional décima da Lei Orgánica 4/2000 do 11 de Xaneiro sobre dereitos e liberdades dos estranxeiros en España e a súa integración social. A esta iniciativa non hai formuladas enmendas e para a defensa da propia iniciativa ten a palabra o señor Ron Fernández. Bo día a todos e a todas. A iniciativa que hoxe traemos vincúlase de forma especial a unha serie de iniciativas que fomos traendo a esta comisión, iniciativas destinadas a poñer en riba da mesa a situación xeral das persoas migrantes no noso país desde diferentes enfoques. Na última comisión tivemos ocasión, non, de falar da necesidade de que o Estado español ratificase o convenio para salvagardar os dereitos dos traballadores e traballadoras migrantes, sabendo perfectamente que non se trata directamente de competencia da Xunta de Galicia, pero sí de que como sociedade debemos estar interesados en todos os problemas que teñen que ver coa situación que viven cidadáns e cidadás que residen, que traballan en Galicia, e polo tanto neste aspecto, como veremos, que afecta a unha lei e que afecta a unha disposición adicional décima que se colou no trámite parlamentario da chamada Lei de Seguridade Cidadá, Lei Mordaza, e que xa figura tremendo, no, papel desta Lei Orgánica de Dereitos e Liberdades das Persoas Estranxeiras. Nos entendemos que non podemos falar de democracia nunca cando unha parte da sociedade vive nas marxes da mesma ou vive con medo, ou cando perfectamente hoxe, no, cando se fala do trato que se lle dispensa ás persoas refugiadas na Unión Europea con ese acordo miserable que converte as persoas en puro gando e que as devolve a cambio de diñeiro a Turquía, onde non se sabe moi ben que acontecerá con elas, onde xa hai millóns de persoas refugiadas en Turquía, e agora falamos de que se vai devolver de forma masiva, e polo tanto sabemos perfectamente que o que traemos hoxe aquí que afecta ao Estado español, pois lóxicamente será rexeitado, porque se a Unión Europea, a propia Unión Europea, é quen de asinar un contrato con Turquía para que de forma automática se devolvan todas as persoas que cheguen a Grecia, que xa, en fin, o fan en condicións miserables e que lle provocan a morte, como xa temos denunciado, bueno, só temos que falar hoxe en día de que no propio mar Exeo existen 5 fragatas e 10 navíos militares, cando menos co obxectivo tan proclamado de loitar contra os fluxos migratorios, é dicir, de loitar contra as persoas. Pois ben, esta iniciativa insírese nese contexto que estamos vivindo hoxe en día, para nós preocupante, de involución dos valores dunha sociedade democrática, dos valores da acollida, dos valores da solidaridade, da fraternidade e do respecto fundamental aos dereitos humanos. Durante o trámite parlamentario da Lei Mordaza, como dicíamos, introduciuse ese texto, non, que di que os estranxeiros que sexan detectados na liña fronteiriza de demarcación territorial de Ceuta e Melilla, mentres tenta superar os elementos de contención fronteirizo para cruzar irregularmente a fronteira, poderán ser rexeitados a fin de impedir a súa entrada ilegal en España. Eso que se chama como devolución en quente. E a este respecto quixera recordar que esta disposición xa actuou como justificación na sentenza exculpatoria dos chamados crimes do Tarajal, unha sentencia que saiu do xulgado de primeira instrucción número 6 de Ceuta, un auto exculpatorio que sobresaía parcialmente a causa, que, como todos saben, provocou a morte de 15 persoas migrantes no mar
10 corpos non se recuperaron, 5 deles sí, pero incluso agora se di perfectamente nesa sentenza que se usou a disposición adicional décima para justificar a devolución en quente de 23 persoas que foran devoltas sen atender o dereito internacional nese día fatídico cando morreron estas 15 persoas, ¿no? En unha sentencia exculpatoria, deixamos de comentar os argumentos que nos parecen totalmente peregrinos. Tive a ocasión de ler e analizar a sentenza e a verdade que dá pena nun Estado de Dereito que esa sentenza exculpatoria. O Defensor do Pobo, o Consello Xeral de Abogacía, Asociacións de Suíces e Fiscais, o Consello de Europa, Alto Comisionado das Nacións Unidas para Persoas Refugiadas, Comité de Dereitos Humanos das Nacións Unidas, etc., excepto, lóxicamente, o Comisario de Inmigración da Unión Europea. Por que? Por que ratificou e avalou esta disposición? Pois porque eles tiñan pensado facer o mesmo en Grecia. É dicir, e, polo tanto, lóxicamente, avalaban a legalidade, entre comillas, desta disposición adicional décima que permita a devolución en quente para nós, desatendendo claramente os dereitos en materia de asilo, en materia de protección subsidiaria e, sobre todo, as normativas que prohíben as expulsións colectivas, que é o que está acontecendo. Cando se devolve de golpe a 23 persoas, está se devolvendo de forma colectiva, expulsando de forma colectiva, polo tanto, negando o principio de non devolución e os dereitos de protección dos menores. Moitos menores son as persoas refulé, devoltas, expulsadas. Para nós entendemos que esta disposición adicional décima e todas aquelas normas que baixo amparo da unha suposta legalidade que agora está vendo que emane da Comisión Europea só alentan o que para nós é demostración do que Jacques Rancière denominaba racismo frío, o racismo frío que é o racismo das institucións, das normativas, que permite amparar ese racismo quente que é o que se manifesta nese prender lume a un albergue de refugiados ou nese comportamento racista cando escribe unha blogueira negra pois todos esos insultos anónimos que lle dedicaron a esa persoa negra e a beira ese racismo quente, lóxicamente, que permite a existencia mesmo nas normativas dese racismo, é dicir, racismo frío que alimenta o racismo quente que ao mesmo tempo ampara o racismo frío. É un círculo vicioso no que está agora mesmo sometida toda a Unión Europea porque vemos que en países como Hungría gobernan auténticos filonazis e fascistas que están dentro das institucións europeas, como en toda Europa está incrementándose a extrema dereita. E entón, os partidos supostamente democráticos, que collen? Din, ui, vamos a prever, e para que non chegue a extrema dereita, vamos a coller parte dese discurso e endurecer, sempre se fala de endurecer, as condicións de vida das persoas migrantes, das persoas refugiadas. E entón, é o que temos hoxe, que é unha Europa fortaleza, que empeza no noso país, en Ceuta e Melilla, como claro paradigma, o mar Mediterráneo tragándose milleiros de vidas humanas en todos estes anos, no último ano 3.500. Parece pouco o que se ve calquera morte, non? É dicir, vivimos para nós nunha involución absoluta de valores, nunha involución absoluta que indigna, debera indignar a calquera persoa que se chama democrática desde a súa cadeira occidental. Aquí estamos todos ben sentados, ben apousados, pero deberanos indignar, e deberanos indignar moito, que suceda isto en nome da lei. En nome da lei. Esta disposición adicional décima, para nós, non ten ningún viso de legalidade. Hai xuristas que a denuncian, sigue adiante as denuncias, lóxicamente, hasta conseguir no Tribunal de Dereitos Humanos que, lóxicamente, se tumbe abaixo. Vivimos nunha terra
denominaba Javier de Lucas, nunha terra de non dereitos, nun infradereito, nun estado de sitio no que respeta os dereitos das persoas migrantes en toda Europa, non falamos únicamente do Estado español, pero aquí, sobre todo, nunha especie de limbo xurídico, nun estado, eso, de sitio. Os dereitos das persoas migrantes están nun état de siège, e iso é onde vivimos agora mesmo. Polo tanto, e abreviando, o único que pedimos precisamente é que interesarnos. Lógicamente, xa sei que nos van dicir que temos grupo en Madrid e que aí imos facer, claro que imos facer ali, pero o que nos interesa é que Galicia tome posición a favor dos dereitos humanos, a favor da protección subsidiaria, a favor do dereito de asilo e a favor da non devolución en quente de persoas que arriscan a súa vida para chegar ao suposto Eldorado que de forma absoluta sempre se comunicou e divulgou. Agora Donald Tusk ten a santa vergoña de dicir vamos a converter en Europa en menos positiva, en menos acolledora. Bueno, xa leva anos facendo. A Europa Fortaleza está aí, a directiva da vergoña, loitamos contra ela varios colectivos, moitos colectivos e asociación, moitas organizacións políticas e sociais loitaron contra esa directiva de vergoña que é a que prevalece, lóxicamente, nese estado de sitio dos dereitos das persoas migrantes. Polo tanto, que pedimos é dirixirse, que a Xunta se dirixa ao Goberno do Estado para derrogar a disposición adicional décima que é da Lei Mordaza, que se colou, lóxicamente, na Lei Orgánica de Dereitos e Liberdades dos Estranxeiros en España, a súa integración social. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor.